cama de 2 a 5 xogadoras e xogadores. A idade recomendada é máis de 5 anos. O xogo ten pezas rectangulares de cores e un dado coas cores das pezas. Primeiro, temos que formar unha torre. Colocamos 3 pezas nun sentido e enriba colocamos 3 pezas no sentido contrario ata rematalas. Despois tiramos o dado e collemos unha peza da torre de cor que che saiu no dado. Pero non podemos sacar as pezas das 3 filas de arriba. Perde aunque lle caiga a torre antes.